Espacio ofrecido por Mausin. Sumicarol, abrasivos técnicos. Bueno, ¿qué le ha parecido el partido? Tres puntos muy importantes, ¿no? Después de tantos empates en este inicio, ganar aquí es importante. La verdad es que sí, sabemos que esta categoría es muy complicada, la diferencia entre ganar o perder está en detalles y fíjate, cuando se había puesto el partido cara con 0-2, cometemos un error infantil, ¿no? Teníamos que haber mostrado un poco más de madurez y metimos a Coruxo en el partido y pasó a ser de estar medio groggy a ser dominador de todas las acciones de ataque, no entendíamos las segundas jugadas y bueno, la verdad es que los chicos pues han mejorado defensivamente y nos llevamos tres puntos que nos vienen como agua de mayo. Quizás mejor el equipo en la segunda parte que en la primera. Sí, yo creo que sí. Yo creo que empezamos bien los 10 primeros minutos, pero luego el Coruxo apretó, nos encerró sin ocasiones, pero sí que es verdad que tenía el dominio del juego y nosotros no entendíamos. Y luego la segunda parte sí que es verdad que salimos teniendo claridad de ideas, teniendo donde podíamos hacerles daño y bueno, hasta ese minuto 70 que empataron, marcaron ellos, perdón, estábamos entendiéndolo todo. A partir de ahí no teníamos la pelota, la perdíamos demasiado fácil y les dábamos opción a ellos a que nos metieran en área. Pero bueno, un partido donde hemos mejorado mucho defensivamente, donde no les hemos dejado generar, hemos dominado el juego aéreo, que es uno de nuestros factores que teníamos ahí el hándicap y la verdad es que satisfecho. Tres puntos ya para ver hacia arriba. En esta categoría es complicadísimo, yo creo que va a estar muy igualado todo hasta el final, las distancias con los de abajo, fíjate que prácticamente no existen, que todo el mundo empieza a ganar y se va a hacer muy largo. Yo creo que hemos dado un paso, pero es que quedan muchísimos pasos todavía. El que quiera sacar un poco la cabeza al final se equivoca, esto va a estar igualado hasta el final. Gracias. A vosotros. Bueno, do partido a verdade é que, bueno, partido moi correcalles, non? Un equipo rival, ademais, que en certa medida provoca esta situación de partido, xa sabíamos por seguimento que lle tiñamos feito o Atlético Madrid B e xa digo, un partido de moita tolemia, non? Porque o balón prácticamente andaba dun lado para outro buscando a portería rival en todo momento, con pouca pausa de algún xeito e, bueno, eso foi o que se refire ao partido, pero bueno, o que se refire ao resultado, pois evidentemente para nós nefasto, non? A posibilidade de entrar na senda das vitorias pasaba por gañar hoxe, non fomos capaces, pero aínda por riba diso, pois, ademais, nin tan sequera empatamos, que en estos casos sempre un mal menor, cando xogas con un equipo que está parello contigo na clasificación, e evidentemente, pois bueno, a decepción que temos neste momento, pois, lóxicamente grande. Como avalias a xogada do gol de Mani, na que hai un xogador do Atlético de Madrid tendido sobre o césped, son os propios xogadores do Atlético de Madrid os que sacan esa falta, o árbitro manda a repetila, e Lucho na retransmisión comenta que non debería repetir esa falta, sino dar bote neutral, e esa falta orixina o tanto? Bueno, pois é imposible explicarla mellor. O árbitro en un lance do partido, cando o balón está en xogo, detén o partido e o reanuda con un saque de falta para o Atlético de Madrid. Está todo falado, pero a verdade, miro moito máis para nosos adentros, seguramente o árbitro se trabucou e permitiu que o Atlético de Madrid relanzase unha falta que xa estaba lanzada sin ningún perigo e anotase o gol nesa xogada, pero a verdade, creo que debemos ser moito máis críticos coa defensa que fixemos da mesma, non? Un balón que se paseou de esquerda a dereita sin que ningún defensor fora quen de alonxar o perigo da área e de verdade, penso que se algo podemos correxir son os erros propios, os que teñan os árbitros, bueno, alá no pecado levarán a penitencia, non? Pero evidentemente nos perxudicou gravemente porque lóxicamente permitiu ao Atlético de Madrid entrarse nun partido que a outro momento estaba igualado. Rafa, respecto a eses erros, supoño que eses dous goles ven precisamente por iso, non? Que son ese tipo de cousas que, bueno, tienen un adestrador tampouco pode facer moito, non? A ver, nos aquí para no Coruxo, polo menos en meu sentir, para o bo, pero fundamentalmente para o malo, vamos todos metidos no mesmo saco, non creo que haixa que derivar culpabilidades. É certo que nós temos que analizar os erros, temos que de algún xeito tamén tratar de non volver a cometelos, e é seguro que se cometemos un erro no primeiro gol, no segundo non, porque foi accidental, o balón lle quedou ao lateral dereito do Atlético de Madrid despois dun rexeite involuntario nun xogador do Coruxo. Pero bueno, xa digo, penso que eso é máis de compartir, non? Cando as cousas van mal, as cousas son para compartir, para facer piña, e para entre uns e outros arrimar o ombreiro e remar e traballar hacia diante. Rafa, ¿te esperabas un Atlético de Madrid en la segunda parte tan ofensivo como salió? Sí, seguro, porque xa comprobamos da mediciña do Atlético de Madrid na primeira mitade, ca velocidade dos puntas, deixando dous importantes tamén no banquillo que tiñan de recambio para seguir mantendo o ritmo de caudal ofensivo, de ritmo ofensivo. Por lo tanto, sí que esperábamos. E esperamos sobre todo o que aconteceu, un equipo deles que xoga partido, que xogan cinco atrás para defender e cinco adiante, sempre por diante do balón para atacar, e a verdade, tendo espacio, é un equipo que é tremendamente perigoso. A veces o único xeito que tivemos de pararlos foi facendo faltas, porque teño dous xogadores que son moi, moi, moi rápidos. Vale, gracias.